No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, sexan benvidos a unha nova edición de Informar nunha semana na que a actualidade fala dunha triste efeméride, o 15 aniversario da catástrofe do Prestige. A outra cara máis amable da semana é a volta da centola ás lonxas galegas. Estes temas e máis hoxe aquí en Informar. Comezamos. Esta semana celébrase unha triste efeméride, o 15 aniversario da catástrofe do Prestige. Bo arranque da campaña da centola tras a veda ao recurso abonda nas lonxas galegas. Peor se presenta a campaña pro percebe, onde o primeiro día as capturas non foron as desexadas. 15 anos despois da catástrofe do Prestige, apenas se constata a presenza de fuel nas costas galegas. Sen embargo, hai diversidade de criterios en canto ás consecuencias que tivo a marea negra sobre a produtividade. Hai 15 anos Galicia vivía a peor catástrofe ecolóxica da súa historia. O 13 de novembro, no medio dun forte temporal, o Prestige emitía un sinal de auxilio tras a apertura dunha vía no casco. 6 días despois, mentres trataban de afastalo o máximo posible da costa, o barco afundía derramando 77.000 toneladas de fuel. O resto xa é historia, a historia de miles de mariñeiros, veciños e voluntarios que tentaron conter coas súas propias mans o avance da marea negra. Moi duro. A verdade é que é moi duro para quen estábamos como o grupo que estábamos de embarcacións e que estábamos todos os días aquí a pé de lonxa e salir para mirar e buscar e estar alerta, e a verdade é que foi moi duro, eh? Foron noites moi malas e días tamén con incertidume e con, claro, pensando no futuro, non? Sobre todo que é o noso pan. A pesar da dureza daqueles meses, os fortes temporais que sacudiron Galicia nese inverno axudaron á retirada do chapapote. Aínda así, é difícil saber en que medida o desastre afectou á produtividade de algunhas zonas. Claro, sí, o recurso, a ver, o recurso sí que o temos. Non sabemos si sería mellor ou peor si isto non pasara. Pero claro, eso é algo que non podemos saber. O que sabemos é que si, ademais do que pensábamos que isto que iba a ser a ruína para todos falando de terra e de mar, pois ao final, pois como che digo, das as circunstancias e o que é a naturaleza en sí, a verdade é que quedamos tamén sorprendidos de que meses despois que se limpiara tanto. Pero bueno, a ver como sigue pouco a pouco, porque isto, xa che digo, o que está no fondo realmente non se sabe, o que está máis aí na costa, e esperemos que non sea nada malo. Pasado o tempo, 15 anos despois, son moitas as voces que din que pouco se ten avanzado en materia de seguridade, no caso de que volvera a acontecer un accidente similar. Medidas en sí, eu creo que máis ou menos son as mismas, algunha máis que se fixo por parte das administracións que está aí, como algunha flota máis ou algo máis en medios, pode ser, pero claro, cando ven algo destas características, con este mal tempo como pasou, que foron moitas cousas, foi mal tempo, foi a incertidume de que fora de levalo para aquí ou levalo para alí, despois de estar caerse con este mal tempo non houbo tempo a nada, entonces non sei cal sería a mellor opción nese caso que se tomou, nin tampouco sei se ao mellor os medios que ahora penso que son algo mellores que chegarían, porque cando é moito, ahora que mellor é que non veña. Espectacular arranque da campaña da centola en Galicia. O prezo quedou sobre os 13 euros en Ribeira, mentres que no Grove dobrouse. Boas sensacións para o sector na primeira xornada da campaña da centola. Aínda é cedo para dar por bo o dito que apunta que os anos con escaseza de polvo son abundantes neste crustáceo, pero o arranque trala veda non decepcionou. Vese un pouquiño máis centolo que estes últimos anos, e bueno, a ver, é o primeiro día, pois bueno, é bo, sempre é bo que sea mellor cos anos anteriores. É moi cedo para dicir como vai a ser a campaña, pero empezamos ben, vamos. Tamén satisface o prezo. Esta tarde na lonxa do Grove o primeiro lote de centola acadou os 24,80 euros, oito máis que no día inaugural da tempada anterior. A 24,80 o primeiro, vale, pois perfecto para ser o primeiro día e coa cantidad que parece que hai, pois moi ben. Pa a flota de malla do Grove levamos máis de un mes sin ganar un peso e seguramente que o día de hoxe calquera dos mariñeiros que hai aquí ganaren máis que toda a semana pasada ou a anterior, solo nun día. Mariscos Jacobo foi o comprador. Dende o Grove repartiranse estas primeiras pezas para diferentes puntos de España. Porque me gusta el material y yo tengo que comprar primera, extra. Si no es así, los clientes se quejan. Esa era la primera subasta y está un poquito alto, pero hay que mojarse el culo. Así hablando claro. Os mariñeiros tamén voltaron satisfeitos deste primeiro día de faena, pero toman o arranque con cautela, pendentes do que poida deparar o resto da campaña. Pois o tempo está moi frío e as capturas son escasas, bueno, un capacho, pero o tempo está tan frío non se move moito o marisco. Cada un colle o que quere, pero collendo o bo, sempre por chegando ás Navidades sempre teríamos máis centolo. Non ás Navidades coller unha peza sola nin dúas, colleríase máis. Pero cada barco. En principio bien, bien, sin a ver despois na subasta, a ver como vai. Pero que vai así, pouquiño a pouco, e que valga. Porque pa que vale tanta abundancia? Tanto, tanto, pa que? Vale así, que teña un precio razonable, que ganen os mariñeiros, ganen os patróns. Especialmente importante será a tempada das festas do Nadal. Será entón cando se produzan a gran parte das descargas e ademais se acaden as cotizacións máis elevadas. Peor as cousas en Aguiño, onde os percebeiros constataron a escaseza de recurso nas pedras na apertura da campaña desta semana. Pouco percebe. Esta foi a frase máis repetida na apertura da campaña en Aguiño. O que o percebe vemos o que máis ou menos xa desconfiábamos, vemos que as pedras que teñen pouco percebe, debido a que non houbo chuvias, non houbo inverno, como quen di, non houbo males tempos, que é o que quero percebe. As capturas poucas e a calidad peor todavía. Moi pouco percebe, non chove, isto aféctalle moito. Percebe recortado, non ten tamaño, e a cantidad menos da mitad que o ano pasado. Sí. O primeiro día, se che costa coller o cupo de percebes, entonces con marchán como estaba, imagínate como ten que estar todo. Bueno, impresión mala de momento porque non se ve moito percebe na pedra, nin cría, os poucos que hai son pequenos, non teñen mo tamaño. A campaña non hai percebe ningún, que non lle choveu, non chover non hai nada. O percebe non é de moita calidad, é un percebe moi noviño, corto, non é un percebe de como esperábanos. A verdad tampouco non o tempo, as chuvias e tal non axudaron moito, e entonces pois a ver como vai arrancando os precios, pero de momento non pinta moi ben. O tamaño, aínda que non dos máis grandes, non é malo, polo que os percebeiros agardan que poida medrar nas próximas semanas de cara a contar cun mellor recurso pro Nadal. No, o tamaño está aceptable, pero bueno, esperemos que querríanos que fuera un pouquiño maior o tamaño. Pronto unhas chuvias, pois tendremos o tamaño que busquemos, que sea un pouquiño máis. Sí, de cada 15 días máis, o precio vai ser un bo percebe, sí, vamos a ter moi bo material, sí. Aínda así, as expectativas non son moi optimistas. Bo, de aquí a Navidad, a ver, nós aquí un día, 2 días que vamos a ir á semana, pois pódelo aguantar un pouquiño. Se os precios acompañan, sí, pero se non, a verdad é que a min non me aspira moito. Malas, a verdad malas. Si fora como o ano pasado ou aunque fora a mitad xa nos chegaba, pero este ano mal. Nós sabemos que levamos moitos anos traballando que isto xa non hai que non solucione. Hasta o ano que vén, como non cambie a climatología, estamos fastidiados. En función dos prezos e da evolución das capturas, a confraría decidirá as xornadas de traballo por semana e a posibilidade de aumentar o tope de 5 a 7 kilos a partir de decembro. Todo nos deixa esperar e valorar a ver pouco a pouco como vamos vendo as pedras e despois mirar un pouquiño por facer unha combinación o que era dos días de ir de traballo, según o precio, como facemos sempre cara ás Navidades. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde se non? Tras 2 anos de xestións, o Ministerio de Medio Ambiente inicia por fin esta semana as obras do Paseo Marítimo de Esteiro, moi demandadas tanto polo Concello como polos veciños. A mellora do paseo marítimo de Esteiro por fin será unha realidade. O mal estado en que se atopaba a pasarela de madeira fixo que tanto os veciños como o Concello muradán reclamaran dende hai anos o seu arranxo. Esta semana a demarcación de Costas do Estado, dependente do Ministerio de Medio Ambiente, iniciará a actuación que conta cun orzamento próximo aos 850.000 euros. Despois de 2 anos de moitas xestións, chamadas de teléfono, reunións, visitas do xefe de costas a Muros e a Esteiro e ao Paseo, por fin é unha realidade, como digo. Esta mesma semana, se non está colocado hoxe, entre hoxe e mañá se colocará, polo que me comentan dende Costas, o cartel que reflexa os datos do arreglo do Paseo de Esteiro, un arreglo que vai a superar os 800.000 euros e un arreglo que vai a supoñer a eliminación do perigo que significa na actualidade o Paseo de Esteiro, que está convertido nunha trampa para calquera que intente pasear por alí. As obras contemplan a sustitución do pavimento do paseo, así como de todo o mobiliario urbano por materiais acordes coa contorna e que supoñan unha mellora non só estética, senón funcional, minimizando o mantemento posterior. Vai quedar un paseo con un mínimo mantemento posterior, que foi o que lle pedimos dende o Concello a Costas cando empezamos con estas xestións, hai 2 anos xa. E como queremos que sexa con mínimo mantemento, non vai a levar travesas de madeira, non vai a levar baldosas que se poidan levantar en breve e que haxa que ir sustituindo, nin vai a levar elementos de mantemento habitual, vale? Vai ser con hormigón impreso, pedra e producto que require moi pouco mantemento e que sexa máis fácil para o Concello logo facer un mantemento e conservación posterior. Procederase á desmontaxe da barandilla existente e á retirada de todas as travesas de madeira do paseo para acometer a limpeza do muro e a demolición da estrutura de formigón. Tras a reposición do mobiliario e a colocación dos bolardos, habilitarase tamén un pequeno muro de protección e unha zona axardinada. Prevese que os traballos estean rematados antes do verán de 2018. O PSdeG cualifica de continuistas os orzamentos en materia de mar para a comarca do Barbanza e de Muros Noia. Critican o fomento da acuicultura en detrimento das políticas de xeración de emprego. O PSdeG analizou en Noia as inversicións previstas na comarca nos orzamentos da Consellería do Mar. A deputada Loli Toja foi encargada de debullar algunhas das actuacións previstas nestes presupostos que cualificou de continuistas. A vista dos orzamentos, pois vemos que son continuistas na medida que, ao igual que os anos anteriores, hai unha forte aposta polo que é a acuicultura e máis a transformación, e en cambio outras partidas que son que poden afectar máis, pois como o marisqueo, que non pode afectar nesta zona, ou a pesca, pois se ven un pouco abandonadas e que perden importancia dentro dos orzamentos da Consellería do Mar. Pois eso nos parece a nós que é de preocupación. Denuncian a perda de peso dos investimentos en materia de seguridade, eficiencia enerxética ou a formación e as políticas de creación de emprego. Perde bastante importancia o que é os investimentos en seguridade nas embarcacións, os investimentos para eficiencia enerxética dentro tamén das embarcacións, as axudas para xóvenes desempregados, a formación tamén para xóvenes desempregados dentro do que é a Consellería do Mar e a axuda inicial a xóvenes que comenzan a actividade. Temos un problema demográfico importante, como Galicia, o que foi entre o ano pasado e este ano perdeu en torno a 11.000 persoas. A poboación, como sabedes, cada vez está máis envexecida. Temos efectivamente ese problema demográfico co cal pois vemos que estes orzamentos, lexos de, ou lonxe de axudarnos a revertir esa situación, o que van facer un pouco pois é agravala. Tempo agora pro noso apartado das breves. A demarcación de Costas do Estado modificou o proxecto de acondicionamento da fachada marítima de Noia para cumprir cos requerimentos de patrimonio, xa que o anterior documento incumpría unha serie de criterios. Técnicos de ambos os dous departamentos mantiveron unha xuntanza cos redactores do proxecto na busca dunha solución viable que pasaría pola instalación dunha pasarela de madeira en paralelo ao malecón de Gasset. Esta senda iría suspendida sobre a auga e anclada ao muro do malecón mediante agarres metálicos. O resto da actuación seguirá como estaba previsto, coa construción dunha rotonda de acceso á ponte de Noia e o dragado dos fondos. A Confraría de Noia vén de convocar un proceso para a contratación de dous traballadores a media xornada. Os postos ofertados inclúen a realización de labores de carga e descarga no porto de Testal durante a campaña marisqueira. Alí, nas oficinas que a Confraría ten na Lonxa, é onde se pode solicitar máis información sobre este proceso, así como presentar as solicitudes en horario de 10 da mañá a 1 da tarde. O único requisito para os aspirantes é estar en posesión do carné de manipulador de alimentos, do que deberán presentar unha copia ao formalizar a inscripción. Pois así poñemos o punto e final ao noso programa desta semana. Lembrámoslle que estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Mentres tanto, poden seguirnos a través da nosa web canalriasbaixas.tv. Ata o vindeiro xoves. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.